En Ferrol avanzan as obras do proxecto de abrir a cidade ao mar. Aspira a ser a maior transformación urbana da cidade en décadas. Este ano está previsto que se fagan as zonas de paseo e de estacionamento, que é unha bella demanda de máis dos ferroláns. A reforma da fachada marítima vaise completar en 2027. É a maior obra de transformación urbana de Ferrol, recuperar a fachada marítima dunha cidade que se desenvolveu de costas ao mar. Lo que se ven son los edificios del Arsenal, que es una obra muy bien hecha en su siglo que se hizo. Van a reformar el paseo ese, que quedará un paseo chulo para poder pasear. A primeira fase dos traballos xa está moi avanzada. A derruba dun treito do muro permite alongar o centro da cidade ata o mesmo Arsenal militar. Queremos que Ferrol dé ese gran salto urbanístico de transformación urbana que outras cidades fixeron fai algúns anos. Zonas de paseo, carrís bici e mesmo unha praia artificial no barrio de Caranza. As obras habilitarán ademais novos espacios de estacionamento. Aparcamiento hace mucha falta, sí. Sobre todo los que venimos de rural. A recuperación completa da fachada marítima será unha realidade en 2027, pero antes de que remate este ano xa se poderá gozar do paseo que transcorre a carón do Arsenal.